sabemos que existe en relación coa UTE que ten esta adxudicación, pero que non é admisible é que vayamos camiño de que unha obra que xa tiña sendo poucos kilómetros, é certo que a súa complexidade con túnel e viaductos 3 anos de execución, vai a camiño de duplicar eses 3 anos iniciais que había previstos e, por tanto, reclamamos responsabilidade e axilidade ao Ministerio para que se finalice canto antes. En segundo lugar, en relación coa Nacional 120, que xa motivou diversas iniciativas, porque todos sabemos que o Ministerio e o Goberno, este Goberno e outros gobernos anteriores, porque aquí o Partido Popular ten tamén responsabilidade, deixaron de actuar na conservación, na mellora, na proxección, digamos, dunha nova Nacional 120, co pretexto de que estaba en previsión e execución da A76. Mas a realidade é que a A76 non vai e a Nacional 120 tampouco. A realidade é que non se fan esas obras non só de mantemento, sino de mellora na Nacional 120, pero tampouco a 76. Desta perspectiva, entendemos que agora o prioritario é acometer as actuacións na Nacional 120, porque está nun estado que xa non permite demorar máis. Entre outras cousas, había un proxecto de duplicación, polo menos de determinados tramos, que permitisen unha circulación máis fluida, de adiantamentos, etc., para alén de mellorar a seguranza viaria, para alén de mellorar o firme naqueles tramos en que tamén é necesario. Por tanto, o que corresponde é un plan integral de actuación no conxunto da Nacional 120 no noso país para mellorar a comunicación desta comarca de Valdeorras co conxunto do noso país. Entendemos que non hai ninguna razón para que se demore máis unha actuación deste tipo. Son constantes os problemas e as protestas veciñais e, por tanto, tamén entendemos que o Ministerio ten que ser sensível e escoitar as reclamacións. O BNG, desde logo, vai ser insistente a hora de reclamar que se poida actuar, que se comece a actuar de forma decidida nese plan de ampliación, de mellora da Nacional 120. Por último, en relación coas conexións ferroviarias, que é outro dos grandes problemas da comarca, con dúas estacións que deixaron na práctica de ser estacións do Barco e a Rúa para se converter en apeadeiros, porque non hai venta de billetes con atención directa e cunha reducción de frecuencias que leva a que neste momento, se non me engano, sexan 2 servizos diarios en cada sentido, nunhas condicións ademais bastante precarias, que implica que chegar a Coruña, dicíame que alrededor de 6 horas para chegar a Coruña, o que nesta altura e neste momento, con os prezos ademais caros, que neste momento non se justifica. É verdade que houve unha actuación que, por certo, hai que dicilo, estaba incluída, e foi o BNG impulsor decidido desa actuación, estaba incluída no acordo de investidura do ano asinado en xaneiro do ano 2020, en concreto 4 de xaneiro do ano 2020, de modernización da liña entre Lugo e Ourense, que está prácticamente acabada. Avanzado estado e naquele por de Ourense faltan pero para alén diso é preciso actuar por un lado na modernización da liña entre Lugo e A Coruña, pero sobre todo por outro lado tamén entre Ourense e Ponferrada.
esa conexión debe ser mellorada de maneira integral. Pero, aparte diso, o que xa se pode facer de forma inmediata é recuperar frecuencias que ofrezan un mellor servizo de conexión, quer con Ourense, quer coa Meseta, ou co resto do país, desde o barco ou desde a rúa. Esta liña, que teóricamente perdeu servizos porque se trasladaron á liña de alta velocidade, está incluída no corredor atlántico de mercadorías. Mas o certo é que, a pesar de que ese corredor atlántico de mercadorías tivo partidas asignadas, partidas orzamentarias asignadas, as actuacións non se desenvolveron. E, por tanto, aínda é preciso acometer ese traballo de mellora. Mas, como decía antes, hai algo que se pode facer xa, que é aumentar as frecuencias, mellorar os servizos, recuperar os servizos presenciais nas estacións para que, de facto, volvan a ser outra vez estacións, mellorar, en definitiva, o servizo público de transporte que necesita a comarca de Valdeorras. Nesa liña nos presentamos tamén unha iniciativa no Congreso e seguiremos insistentes para que o Goberno atenda esta reclamación. É evidente que as liñas de alta velocidade están moi ben, pero o que non poden implicar é o desaparecimento das liñas convencionais que siguen sendo necesarias, ou desaparecimento ou a reducción de servizos nesas liñas convencionais que siguen sendo necesarias.